Estuvemos falando, por suposto, de moitos temas, entre eles pois o da necesidade da promoción dos nosos viños, das nosas denominacións de orixen. A verdade é que unha das cousas que eu creo que foi moi moi ben acollida por parte de todos é a necesidade que temos de xuntar todos os esforzos e, polo tanto, facer unha única feira do viño en Galicia que sexa potente, que sexamos capaces de atraer tamén a outras denominacións de orixen do resto de España e tamén de outros países, para que sexamos capaces de transmitir co viño pois unha maneira de ser que é a do galego, unha cultura, unhas tradicións e tamén unha calidade, non? Nese sentido, pois tamén se abordou a necesidade de sentarnos xuntos a traballar cunha marca paraguas que dé cobertura a todos os produtos agroalimentarios de Galicia para resaltar precisamente esa calidade e ese valor que teñen os nosos produtos.